E eu díxenlle que sí, por Mercedes, porque pobriña, estaba pasando moi mal. Aínda que xa lle vale, eh? Sabedes o que lle pasou a Mercedes? Que lle deu un espasmo vaxinal. Non viñamos a falar de sexo? Pois ala, claro, tanto vai o xerro á fonte que agora non pode vir aquí. Aínda non sei o que lle pasa a Dani. Leva un tempo obsesionado coa idea do demo. E eu non sei quen é ese demo. E el tampouco se aclara. A culpa foi dese anxo que apareceu de súbito no ceo, voando, que daba voltas sobre nós coas alas despregadas, como un lagarteiño, berrando: "Debedes temer ao diaño demo, que aniña en cada criatura disfrazado de fermosura. Cando o vexades, guindade inmediatamente ao inferno para castigalo." E ala foi, desaparece. E eu pregunto. O parvo do meu Adán agora viu o demo en todas partes e emprendeuna comigo. Botoume da cova. "Fora!" berraba. "Marcha pra fora!" Pero que che pasa? Estábamos xogando como dous cativos aos tombos, abrazados pola erva. E ao erguerme en brazos, soltoume de golpe, afastándome. "Seica toleaches. Vaite pro teu inferno!" Berra e péchase na cova, trancando a entrada coa cancela. Intentei entrar, supliqueille. Nada, atrincherárase. "Adán, non me deixes soa. Non son o demo, xúrocho. Anda, que vai ser noite e non quero durmir soa, teño medo." Que bonito o meu nome na súa boca. Abrázame trastornado, apértame, sóprame o seu alento na cara. Lámbema. Chora. O home chora. Pouco a pouco vou sentindo algo de calor. Con esforzo consigo mover os dedos e os brazos. Eu tamén o abrazo. Íame sobar os peitos. E despois coa lingua. Na orella. Para! Pareces unha batedora con esa lingua. Que frío, que asco. Estate quieto. E despois non quería meterme a lingua na boca. A min, que son vegetariana.